Número 1, a Megrove Club de Remo, por la calle número 3, o Club de Remo Pila Xoán, e por la calle número 4, o Club de Remo Salgado Penillo. Buen momento para conoceros protagonistas de hoxe, os tripulantes, a Pabliño da Megrove, Cristian Barroso, Manuel Mariño, e como por él. En primeira posición, a Megrove Club de Remo. Vamos a ver qué pasa por detrás. Pila Xoán y Salgado Penillo muy igualadas. Vamos a ver por detrás. Pila Xoán, Salgado Penillo, muy igualado todo. Pero a ventaxa da Megrove é clara. Quere gañar esta tanda, quere esperar a ver que sucede a seguinte, coller algún e volver a esa segunda quenda. Ese objetivo de Megrove, objetivo de Pila Xoán e de Salgado Penillo é quedar o máis arriba posible nesta tanda, superarse a unha a outra. Vamos a ver quen cumple hoxe objetivo. Por lo de agora parece que a Megrove o está a cumplir, pero vamos a ver que sucede por detrás. Moi igualadas a Revenida e a Santa Leocadia, moi igualadas as vemos chegar, a ver que sucede. Poucos metros para a virada, parece que ahora é a Revenida que ven diante. Aí vemos virar a Megrove, forte aplauso para a Megrove, moi boa virada. Clara ventaxa nesta primeira quenda, vemos que chega en segunda posición a Revenida. A calle 3 é a Revenida que chega primeiro, vai virar a Revenida. Falaron pouco despois tamén, moi pegada a Santa Leocadia, moi igualadas. Revenida en segunda posición, Santa Leocadia en terceira posición. En breves daremos os tempos, moi igualadas. Forte aplauso tamén para estas dúas embarcacións. Aí as vemos a Megrove claramente na primeira posición, e moi interesante o duelo que están a ter por detrás o Club de Remo Pila Xoán e o Club de Remo Salgado Penillo. Quiere estar 3 segundos por detrás na primeira virada. Se Pila Xoán non consigue acortar distancias, ou sea que o fai e o Club de Remo de Salgado Penillo, pero parece que as distancias entre unhas e outras son considerables. Sigue dándolle ritmo. Vai acabar primeira nesta primeira quenda e vai esperar. Forte aplauso, empuxemos a Pabliño. Últimos metros para a Megrove. A Megrove Club de Remo vai gañar claramente esta primeira quenda e cumplir o primeiro objetivo de hoxe. Aí acaba a Megrove Club de Remo. Últimos metros, forte aplauso tamén para a Revenida, forte aplauso para os de Pila Xoán. Últimos metros, vai acabar a Revenida, acaba o Club de Remo Pila Xoán en segunda posición. Con ese tempo no primeiro longo, pero finalmente acaban en terceira posición. Es así, moi boa regata, moi forte aplauso. Quenda e vamos coñecer os protagonistas. Pola calle número 1, o Club de Mar de Bueu, patroneado hoxe por Jesús Ángel Rodríguez, a Maruxí Moledo e como proer a Rubén Juncal. Unha boa regata pode levarte a segunda ou a primeira posición, unha mala pode meterse no décimo ou décimo posto. Está moi de marcar o mellor tempo con 5.12, Club de Mar de Bueu 5.15 e os 8 segundos que falábamos do Club de Remo de Chapela 5.20. Así que tedes que animar, necesita Arealonga, necesita su afición, necesita un fuerte aplauso, porque vemos cómo se está quedando atrás, cómo claramente llegan en primeira posición o Club de Remo, o Club de Remo Mecos Mondariz e o Club de Mar de Bueu, que ven remontando. Moi igualadas estas tres embarcacións, a igualdade máxima entre o Club de Remo de Ares e o Club de Remo Mecos Mondariz. Aí os vemos, miran exactamente igual. O Club de Mar de Bugardos, que non cede terreno, de Bueu, o Club de Mar de Bueu. E aquí vemos a chegar a Arealonga, vamos a apoyar a Arealonga, que non se quede atrás, hai que apoyarla. Aí vai a virar na calle número 2, o Club de Remo de Chapela, en cuarta posición. Forte aplauso para Arealonga, forte aplauso para a embarcación local. Pois moi
esta segunda quenda, sobre todo entre as tres primeiras en Madrid. Isto é moi longo, ainda quedan dous longos, unha mirada e recordar que está no mar o noso patrocinador Nutri Sport. Vamos con la mitad del camino. Una con la quenda anterior, primeira posición, segundo para o Club de Remo Ares, 15:42, por detrás o Club de Remo Mejo. Esa primeira posición para a Santa Olalla, que xa pon a directa, que quere resarcirse do error da mala regata da semana pasada, quere volver a esa quenda de honra, quere loitar polas bandeiras, quere asegurar segunda posición. Vamos a ver qué sucede. Claramente primera posición para Ares, pero a igualdad está por detrás entre el Club de Marlebueu, que anime, que ella se empuje porque necesita. Club de Remo Ares, vémoslo llegar en primera posición claramente nesta segunda quenda. Últimos metros para Club de Remo Ares. Vamos a aplaudir tamén a Santa Olalla por o traballo. El Club de Marlebueu que consigue remontar, que vuelve a dar a sorpresa e acaba segunda nesta regata. E aí vemos a Mequilla tamén. Forte aplauso para Mequilla. Terceira posición. O regata de Chapela, ainda que non pudo conseguir mellor posto nesta quenda. Xenén, dile a Puebla que ten servicio, Xenén. Jacobo Gallo na bancada de estribor, Miguel Brañas, David González, Miguel Ángel Costa, Antonio Ferreira, Luis Pazos e Daniel Fernández. Na bancada de babor, José Boubeta. A Pontaíña do Club de Remo de Coruxo, adestrada por Benjamín Moxa. Clasificación final, os tempos finais da Liga B. Na segunda quenda, o Club Náutico de Boiro, Cabo de Cruz B, marcado o mellor tempo con 20:50 de gasto disputada hoxe na Puebla. Primeira posición para o Club de Remo Náutico de Boiro, segunda posición para o Club de Remo de Rianxo, terceira para a Cabana de Ferrol, cuarta para a Vila de Cangas, quinta para a Mariñeira de Mera, sexta para Narón e sétimo para Puebla. E xa estamos co fin deste segundo longo, chegando a segunda mirada. Vemos claramente agora en primeira posición a Sociedade Deportiva de San Bertolomé, que a semana pasada gañaba a primeira bandeira, de que hoxe xa empeza a enfilarse para loitar pola segunda. Na calle 4 fará ahora a Carmela a súa virada, o Club de Remo Puebla. Mala mirada do Club de Mar de Castropol, cuarta posición para Castropol, terceira para Coruxo. Moi igual estas dúas embarcacións. Tempos oficiosos desta segunda virada. Primeira posición para a Sociedade Deportiva de San Bertolomeu. Claro, gañar a Liga, gañar todas as bandeiras posibles. Por detrás, o Club de Remo Puebla, que quere loitar polas bandeiras, que quere polo menos asegurar esa segunda posición. O Club de Remo de Coruxo, que vai en terceira posición, que quere tamén quedar o máis arriba posible, sobre todo nesa segunda, terceira posición, loitar por alguna bandeira, pero objetivo primordial, non sair da primeira quenda. Vamos cos últimos metros, vamos que vemos chegar a Sociedade Deportiva San Bertolomeu. Parece que vai gañar outra bandeira, a segunda da tempada, vai seguir liderando a clasificación. Últimos metros, vamos a aplaudir a Sociedade Deportiva de San Bertolomeu. Finaliza a regata, agora fará o Club de Remo Puebla. Porta aplauso, finaliza o Club de Remo Puebla. Vamos a ver por detrás, moi igualados o Club de Remo de Coruxo, o Club de Mar de Castropol, o Club de Mar de Castropol que parecía que estaba quedando atrás, pero aí veñen moi igualadas estas dúas triñeiras, emocións do final.
Igualadísima esta regata, igualadísima estas dues embarcacions, no sabemos quen pudo quedar.